O antigo cine Adriano en Fene está á venda, leva pechado desde 1972. Os donos soñan cunha nova vida para o que foi todo un referente da comarca. Foi a última construción dun indiano veciño de Barallobre que fixera fortuna en Cuba. O cine Adriano abriu as súas portas en 1947, converténdose en epicentro da vida social de Fene e arredores. Aquí viña todo o mundo de varias parroquias, era o sitio onde se conocían uns con outros, aproveitaban, pois eso, para verse, para quedar. Había moita xente nas sesións do cine, que habían 389 persoas, sí, entre o patio de Utacas, os Pacos e todo eso. Aquí o que temos é unha sala que realmente é un teatro, é dicir, unha sala con forma de ferradura, non? Como os teatros italiana, con palcos en altura, parece máis o Jofre ou quizá o Teatro Colón de Coruña, non? A última película proxectouse en 1972 e pechou. Un grupo de teatro e logo unha asociación cultural trataron de recuperar o espazo, sen éxito. A día de hoxe, é verdade, o problema que ten o cine é que entra auga por todos lados, non? A cuberta está bastante mal. Con case 4 alturas, a máis do cinema o inmoble incluía 2 vivendas, 2 locais e 2 sotos, unha propiedade que busca comprador. O sería para amañar facer daqui o cine, ou restaurantes, ou sala de concertos. Confían en que o antigo cine Adriano volva algún día a abrir as súas portas.